que estamos moi ben e nos gusta hacer tantas actividades. Que estamos cos amigos, cos compañeiros de clase e aprendemos máis cousas interesantes sobre Grecia e as culturas que estamos dando. Estamos aprendendo máis cousas de formas divertidas. Buscando pistas e resolvendo misterios. Sobre Arizana, en resolverlas y abrir el candado para ver lo que tiene dentro esa caja. O grupo vermello conseguiu abrir a caixa. O máis divertido do taller foi buscar as pistas. Por buscar as pistas, resolver os laberintos. Teníamos que aprobarlas y si no las aprobábamos teníamos que volver a hacerlas. Una vez decía que teníamos que buscar una pista, que la última era la que más me gustó, porque teníamos que ir a un espejo y ver así para ver lo que nos decía. Y luego tenía un libro enorme para averiguar la última. Tamén había una que era un laberinto, tiñas que facer o laberinto, tiña unha salida e unha entrada, non tiñas que ir ao medio. Entón, facías o laberinto e te salía unha frase que te dicía un número do candado. Este taller vai sobre comidas gregas. En facer tostas con as cousas típicas da antiga grega. As miñas tostas puxelle aceitunas e atún. As tostas puxelle queixo, atún, aceitunas, especies. As miñas tostas puxenlle aceitunas, aceite de oliva e atún. As miñas tostas puxenlle sardiñas e atún e un pouco de aceite. O ingrediente que máis me gustou foron as aceitunas. Ou queso. O meu tamén foron as aceitunas. A sardiña. Non me gustaría comer como os gregos porque non me gusta a comida. A mí non me gustaría comer como os gregos porque non me gusta ningunha comida, salvo queso. Pois a min non me gustaría comer como os gregos porque teñen pois moi poucas especies de comidas, por así decirlo, e comeríamos sempre o mesmo e terminaríame aburrendo. A min sí me gustaría comer como os gregos porque sería unha nova experiencia e sería algo, eu creo que guai. Este taller consiste en crear unha historia a partir de macetas. Y pintar macetas que después vamos a rascar y van a aparecer como dibujos. Porque na antigua Grecia usaban macetas para contar historias. O seu día a día. A historia que eu fixen trataba de unha guerrera que se foi a pelear. A miña historia se trataba de que secuestraban a unha muller e iban a la guerra para intentar rescatala, pero perdían. Non sei moito de decorar macetas. Eu con un cabalo, o cabalo de Troia, pintando os bordes da maceta. Decorei a miña maceta pintando os bordes e poñendo un caballero. Consistía en hacer unas caretas. Facíamos isto porque na antigua Grecia o teatro era moito de máscaras. As máscaras representaban expresións, emocións. Representaban cosas como la alegría, la tristeza, pues enfado. Depende de la situación, se ponían una para cada cosa. No me gustaría representar o teatro con máscaras porque son muy incómodas. O Partenón foi construído para Atenas. Había unha estatua moi grande dentro de Atenea, de ouro e marfil. Hoy en día está destrozada. Un Partenón con fichas de madeira e imáns. A mí es que ese es el que está al lado de... Empezamos
Bueno, tuvimos muchas pruebas. Empezamos con fichas de cuadradas, luego fichas dobles y luego triángulos. Me gustaría ver un Partenón verdadero, porque quiero ver. A mí non me gustaría visitarlo porque está xa moi destruído e non me interesa moito. Hola, bons días. Bueno, como sempre, estamos aquí encantadísimas, verdade, Sheila? No Colexio de Belesar, que maravilloso, polas actividades que fan co seu alumnado. Son actividades moi entretidas, de moita información, donde aprenden moito, donde traballan en equipo, donde traballan moito a imaginación. Estamos encantadas de que sempre conten con nós, que nos conviden para participar con todos eles e con elas. Bueno, eu hoxe síntome como na casa e unha maravilla chegar ao cole onde eu estudiei e ter este tipo de actividades. Estiven durante toda a mañán cos nenos saltando de obradoiro en obradoiro e unha das cousas que máis me sorprendeu foi, pois, esa visión que teñen os nenos do cole de Belesar sobre o papel que as mulleres tiveron na antiga Grecia. No taller de teatro, pois as mestras explicaron que as mulleres non podían ser actrices e a sorpresa e indignación que amosaron estes nenos foi, vamos, como concelleira de Igualdade, digamos que foi reconfortante, non? Parece ser que estamos facendo un pouquiño ben. E logo, cando chegamos ao taller das tostadas, pois me sorprendeu as caras dos nenos cando mencionaron que as mulleres podían, nas bodas, podían preparar a comida e despois se tiñan que retirar e ir a limpar. E esa cara de non entendo que estaba sucedendo ali nos nenos, pois a verdad que foi unha maravilla poder ver esas caras. Así que nada, seguir convidándonos que voltaremos. Voltaremos, sempre. A mí me encantan estos días porque son diferentes, son divertidos. También son entretenidos y... A min tamén me gustan moito. Porque son moi divertidos, aprendemos moito. Gústame porque aprendemos moitas cousas sobre o pasado e é moi divertido. Aprendo mucho y me gusta. Estos días me gustan.